Nova sesión de control no Parlamento galego, a condonación da débeda por parte do Estado e a igualdade foron os temas nos que afondou a oposición. Esta mañá o Pazo do Hórreo acolleu unha nova sesión plenaria do Parlamento de Galicia e na orde do día estaban as preguntas ao presidente da Xunta, Alfonso Rueda. O portavoz do PSDG-PSOE, José Ramón Gómez Besteiro, puxo sobre a mesa a débeda que ten Galicia e sinalou que o goberno popular o tipicou e preguntou ao titular do Executivo galego se aceptará a quita proposta pola Administración Central. Os tempos de imos facer máis con menos, non? Pois parece ser que fixeron menos con máis débeda pública. ¿Qué decía o Partido Popular por aquel entonces? Decía, el gobierno estudia la quita de 80.000 millones de deuda de las comunidades autónomas. Isto era o ano 2014, o decía o presidente do goberno, Mariano Rajoy. Hai algo que facer con esa débeda das comunidades autónomas. Fernando López Miras, presidente do Partido Popular de Murcia. Montoro abre la puerta a condonar parte da débeda de Cataluña. Aquí era no 2017 e aquí se propoñían condonar a débeda somente para Cataluña, non? Claro, eran os tempos tamén onde vostedes preferían amnistiar fiscalmente os defraudadores que condonarlle as débedas ás comunidades autónomas. E estamos aquí ante a condonación, que a condonación é tamén financiación. 12.000 millóns de euros temos de débeda e lles propón o goberno unha quita de 4.010 millóns de euros. Rueda afirmou que esta fin de semana o presidente Pedro Sánchez presionou para falar dos temas do seu interese e lamentou que Besteiro este disposto a seguir o que lle mande Sánchez, prexudique ou non a Galicia. Que falarían de financiamento, porque senón este recado, este mandato que lle deixou, se entende mal. E supoño que vostede lle diría que o que está contando aquí é que eses máis de 4.000 millóns de euros que supoñen a condonación son cartos directos para a Xunta de Galicia. Ora xa rebaixou. Pasamos de 4.000, dixo 1.500 estes días, ora resulta que son 570. Aclárese, señor Besteiro. Dixeron que onte non estuvo na comparecencia do señor Corgos. Probablemente aprendería bastantes cousas do que hai realmente. En todo caso, mire, esa ameaza que vostede acaba de repetir, se non a piden, non a terán. Non queren condonación e logo queren financiamento. Dígalle vostede, señor Sánchez, que nós, según vostede mesmo, xa temos financiamento. Que se pedimos a condonación dos 4.100 millóns, imos ter 4.100 millóns para investir, cito palabras de vostede, en sanidade, en educación, en política social. Pola súa banda, a portavoz do BNG, Ana Pontón, recordou que o sábado foi o Día Internacional da Muller e afirmou que o PP é parte do problema e de que siga habendo desigualdade en Galicia. Aí está a precariedade que denuncian as traballadoras das casas niño, as denuncias das traballadoras das residencias. Aí están tamén os Sergas, que é a principal ETT deste país, onde o 50% das enfermeiras están en precario. E aí está o seu goberno descargando sobre as mulleres os coidados e atención á dependencia, condicionando o seu desenvolvemento persoal e profesional. A discriminación das mulleres é intolerable sempre, pero moito máis cando se practica por parte de quen ten a obriga legal de traballar para que vivamos nun país en igualdade. Por iso, señor Rueda, pregúntolle que medidas vai tomar o seu goberno. Na súa resposta, o presidente da Xunta lamentou que Pontón non se atreva a condenar a falta de respecto que se fixo a unha muller, neste caso por un cartel da CIGA protagonizado pola conselleira de Política Social e Igualdade, Fabiola García. Rueda afondou nas medidas que o seu equipo está a desenvolver cara a igualdade. A unidade, a coherencia e a valentía. Con eso vai todo. Funcionan ben por separado, xa non lle quero decir cando van xuntas. Eu vou explicar por separado. Pois creo que ven moi acaído, co que vostede dixo o co que está facendo. A unidade, primeiro, que é non dividir nun tema tan importante como este, non dividir como vostede fai, como acaba de facer, como fai sempre, entre feministas boas, que son as de esquerdas e nacionalistas, e feministas malas, que son as demais. Entre homes que poden falar destes temas sin ningún problema, que son os homes da súa órbita política, e os que non podemos nin inventar nada, nin dicir nada, decirlle unha muller, dirixirnos a ela prácticamente, que é o que vostede acaba de soster e o que sostén sempre. E, sobre todo, o que máis me importa, a división que fai vostede entre as mulleres que merecen ser defendidas e as que non.